O Xornal de Lugo SL é unha empresa que engloba 3 xornais comarcais da provincia. Un deles é o Lugo Xornal, que atende a información do centro da provincia. Logo estaría o Xornal da Mariña, para a zona norte, e o Xornal de Lemos para a zona sur. Todos eles colaboran entre eles e, ao mesmo tempo, pois están asociados con un xornal de nivel autonómico como é o Galicia Confidencial. Este proxecto naceu en maio de 2018, botou a andar o Día das Letras Galegas. Tamén é unha forma simbólica, non, de reivindicar que somos un xornal que escribe en galego, que, bueno, un xornal digital que escribe en galego, que non hai moitos, desgraciadamente, é unha maneira, pois, de poñelo en valor. Dende ese momento, pois, fomos medrando pouquinho a pouco e hoxe en día, pois, xa podemos dicir que, de alguma maneira, somos certa referencia na información a nivel provincial. Digamos que un dos puntos fortes de Lugo Xornal, Xornal da Mariña e Xornal de Lemos é que se centran en información local, pero están afincados, bueno, están fixados nesas vilas ou son próximos á ciudadanía, é dicir, non son xornais con sede en Santiago, na Coruña, que tratan a información con distancia, senón que procuramos estar próximos á ciudadanía. Bueno, que tipo de información facemos dende Lugo Xornal, Xornal da Mariña e Xornal de Lemos? Pois intentamos que sexa un pouco de todo, non? Pero damos especial relevancia a temas de patrimonio, movimentos sociais, tradición, lingua, etc. Ao mesmo tempo, tamén tratamos temas de política, economía, etc. Pero procuramos darlle voz a esas persoas que, bueno, voz teñen, pero non sempre saen nos medios. Entón é unha maneira de, bueno, de mostrar unha realidade que non aparece reflectida nas grandes cabeceiras.